de Castro, se sabe, o... Sí, vamos a ver ¿Por qué él. tomó esa decisión tan equivocada? Bueno, por razones políticas. Supoño, claro. Porque claro, hai quen con eso soga, porque decían que algúns colegas máis conservadores que a min di que era luxurioso, e que realmente eso sí que está na crónica. A irmán de Fernando de Castro é unha moza bela, non sei que. Entón, el deixou a Blanca de Borbón, que estaba casado con ela, por Xoana de Castro. Tivo moito problema incluso co Vaticano, porque claro, tiñan que non tiña boa pinta eso, porque ele estaba casado, xa, era bigamia. Claro, estaba casado con Blanca de Borbón. E ademais, Borbón era monarquía, xa, eran monarcas en Francia, xa. Sí, exacto. E entón, que pasa? Que deixa unha e logo deítase con ela o día da boda e o día seguinte o abandona. Pero eu creo que máis de outras así con explicacións simplistas ou machistas, o que hai que entender son as razóns de tipo político. É dicir, que para él era moi importante ter o apoio de todos os que se opoñían a esa boda, se opuseron con Xoana de Castro. Porque se opuseron porque eso en general estaba mal visto entre a nobleza, non? Deixaron. E ademais hai unha terceira muller neste asunto, María Padilla. E María Padilla é a muller que él realmente quería, pero como non conviña politicamente, pois foi a súa amante durante toda a súa vida, María Padilla. E de feito, cando deixou a Xoana de Castro, volveu a ser oficialmente o home de Blanca de Borbón e o querido de María Padilla. Con María Padilla tivo 4 fillos e logo, cando morreu Enrique de Castro, por eso dixo que permitiu que Xoana de Castro fora sepultada como reina de Castela, porque tamén María Padilla foi como que casara, non sei se de morta ou a punto de morrer con ela tamén, e entón tamén a proclamou reina de Castela. É dicir, un pouco mulleriego era. Pedro I un pouco mulleriego era, pero estas cousas que hoxe poden ser máis aceptadas, daquela época, tratándose de reis que, cando eu falaba de pactos patrimoniais, no caso do rei de Portugal, no caso do rei de Inglaterra, é que políticamente é moi importante que quen casa con quen, non se pode non cumprir con esa palabra, e el máis ou menos procuraba manter, en fin, o consenso ao redor del como figura emerxente do trastamarismo, que non é máis que a volta ao feudalismo máis duro. Esa é a explicación política que conta, porque as outras non nos vales, non? E de feito non quería casar con ela, eso o din as crónicas. Xoana de Castro non quería. Bueno, mellor era a forma de ter o apoio de unha casa forte como Lemos, que a perdeu todo o reino de Galicia, non? Sí, pero que perdeu esa, lle saliu mal, porque el que fixo unha operación e renunciou á boda anterior, casouse de novo, pero e logo volveu a abandonar. Esta é xente moi nova, é dicir, Fernando de Castro morreu aos 54 anos, Pedro I aos 40 e algo. Xente moi nova, é dicir, eu dixen antes que empezou como mordomo real, pero era un adolescente de Pedro I, era xente moi nova, non?
E entón, un recadiño do rei de Francia. nese sentido, claro, no seu caso que contan son as decisións políticas. Abandonar a zona de Castro foi unha decisión política, non pensaba el que Fernando de Castro tomaría tan mal. Pero bueno, el veíase moi poderoso e dixo, por alguna crónica, di que dixo que el casaba con quen quería. En realidad quería decir que el deitábase con quen quería. Pero que Xoana de Castro non aceitou ser amante del. Xa tiña a María Padilla. E aí viu o problema, que lle causou moito problema, casarse, descasarse e volver a casarse outra vez. Lle causou moito problema político, sobre todo co Vaticano. E entón dixo, pasada a primeira noite, porque, eso sí, non quiso de alguna maneira renunciar a primeira noite tampouco. Entonces dixo abandonou e non a volveu nunca sen máis. O gran hermano da época. Xa que estamos aquí ao lado do Castelo de Pambre, que papel tivo Gonzalo Flores de Ulloa nesta batalla? Xa que tivo algún? Mira, eu espero que esta tarde me dé a tempo de ir ali de visita, porque realmente é imponente. É un castelo desta mesma época nosa e se conserva, porque é o único do que hai constancia certa, verdade, que non fora derrubado, non? E é un castelo imponente, non? E eu, no pasado, como era propiedade privada, pois non pudemos visitarlo e tal. Pero eso pregúntome eu, pero habría que investigalo. De ler o listado dos nobres que se moven dun bando e do outro en Galicia non me aparece, pero habría que buscalo porque castelo aquí había, entón e o construíron o Ulloa. Entonces simplemente cando dice que queda moito por investigar, a primeira cuestión que me surde é que papel xogan os Ulloa neste asunto, aunque no século XV os herdeiros dos Castro estarán dentro do que é o condado de Lemos, aunque por unha vía moi indirecta, porque o que é a legítima descendencia dos Castro morreu con Fernando de Castro, pero o que puso no seu lugar os Enríquez pois son os que herdaron todo o seu patrimonio, non? Entonces habría que investigalo. Non me tocará o día que teña que preparar algo sobre o Castelo de Pambre e me preguntarei se ten algo que ver e tratarei de respostar. Chámote conta, se é eso. Quería unha pregunta anécdota, pero non me quedou claro cales foron as razóns polas que se decidiu o asasinato do arcebispo Sueiro. Era trastamarista, non? Do Sueiro, bueno, sí, ele era trastamarista e houbera unhas cortes en Burgos e convocadas por Pedro I e el non enviou representación e enviou a outras que convocara Enrique Trastámara. Dado conta que en esa época hai dous reis, hai tamén dous pertigueiros de Santiago, hai os condes de Trastámara, claro, porque estamos en plena guerra civil. E simplemente non hubo ninguna razón, foi un asasinato, sempre na historiografía se di que foi un asasinato, foi simplemente eliminaron un elemento político, un obstáculo, porque Galicia era o fortín. Pero eliminar un elemento sempre se fai porque ese elemento ten capacidade. Porque Trastámara, no, o arzobispo de Santiago capacidade tiña, aínda que digamos que Fernando de Castro era o seu oficial maior, é dicir, como pertigueiro maior, os obispos, arzobispos de Santiago, saben de alta Edade Media, son os únicos obispos de Galicia que se poñen as armaduras e van ás batallas. O último, os Fonsecas. É dicir, era el, sendo arzobispo, era o que mandaba na terra de Santiago, e viuno
como un obstáculo, así como penso que Fernando de Castro aceptou simplemente e que a iniciativa é de Pedro I, que é o que din casi todos os autores, no caso de Pedro I, ademais, é que tiña, digamos, unha lista de xente que matou así simplemente por nada, como dis tú, porque lle estorbaban. Asesinato político. Perdón, pero nese asesinato que foi feito por un da familia dos Churruchao, a máis Sí. oito, que non lembro, tiña algunha implicación Fernando de Castro? Dou orden el de matalo? Eu creo que está orden claro, non, pero permitiu non, sin dúbida Sí. alguna. Si non era santo, como santo non era, permitiu non. Desde logo que dera orden non, porque obviamente o que se coñece da súa historia non é isto de... Incluso se cuidaban as formas, incluso cando Enrique II mata a Pedro I en un duelo. É dicir, se cuidaban as formas cabaleirescas. Eu recordo, buscando datos para isto, nunha batalla na guerra Trastámara, pero non aquí en Galicia. Decir que deixaban uns pinchos na terra, nos campos de batalla, que teñen un nome, non me ven á cabeza un nome, uns pinchos para os cabalos e para as personas. E un día un dos fidalgos que estaba ali pelexando lle dixo ao señor do outro bando, dicir, señor, isto non é justicia, é dicir que tiñan, digamos, as súas normas. Eso é poñer unha trampa, non é pelexar e darlle cunha espada ou cun un machado ao outro, non, eso é facer trampa. Viu a decir, e neso se había certo cuidado e certa tradición cabaleiresca. O que pasa que cando veñen os Trastámara, dadevos conta que entre 1371 e 1467, que é o fin dos Trastámara en Galicia, é un século. Durante ese século trouxeron miseria, decía antes, anarquía e moita violencia. Pero, curiosamente, ese é o paradoxo da historia, un dos que facía eso era o propio Pedro I. Con eso quere dicirse que unha cousa é o que representabas e outro o que eras. E as persoas como tal eran máis complexas, que a causa que representaba. Aparte que as causas que se representaban non tiñan como hoxe, non, un programa e tal, cosas desas, sino que había que xulgalas polos feitos deles. Entón é curioso porque Pedro tiña ese defecto, digamos, por un lado coas mulleres e por outro lado con isto de desfacerse dos seus obstáculos políticos. Tamén quería facer... Si queres acaba aquí. No, hai o famoso dito de ni quito ni pongo rei, pero sirvo a mi señor, que foi cando puseron o cadáver de Pedro por debaixo de Enrique, ou bueno, aí non está. Sí. Fernando Castro estaba presente nese feito? Sí, estuvo seguro, por eso prenderon. Non me acordo ao que estaban en Montiel, estaba todo... O Guesquín, Duguesclin. Que era o francés. Duguesclin. Bueno, en algún sitio din que foi Duguesclin quen dice a frase, sí. Sí, a frase foi de Duguesclin. E quen di, ademais, que foi el quen lle deu que puso a Enrique por riba de Pedro. Ese é o que din uns, outros non. E eu vin que, por exemplo, os historiadores que se preocuparon deso, como Julio Valdeón ou Luis Suárez, etc., non se meten nese tema de que pasou no duelo. Co cal, como pasa moitas veces nas crónicas, tamén se inventan cousas, non hai constancia de que houbera así, que fora certo. Ben pudo ser que simplemente, como non calquera duelo caballeiresco, que Enrique II, que era algo máis novo. Era posible que estuvera presente Fernando. Perdón? Que é posible que estuvera presente Fernando de Castro. Seguro, non posible, seguro. Sí, porque foi cando prenderon, ¿no? Foi cando prenderon a ele e a todos os cabaleiros fieles a Pedro I, non sei.
non sei por que, debía haber negociacións ali, non me acordo no detalle, pero seguro que estaba presente, sufrindo, claro, porque, en fin, o seu referente desaparece. Logo busca a Fernando I de Portugal, tampouco foi moi ben. E co Duque de Lancaster non viviu para velo, pero tampouco foi ben. El, é dicir, Galicia, fixo todo o posible por frenar ese proceso involucionista para que afectou a toda Galicia e a toda a coroa de Castela. É que a nobreza de Trastámara estuvo no poder en Galicia hasta a época irmandiña. Un século, o cal, pois, imaginado o gol. Bueno, se non se entende a revolta irmandiña, porque non só a violencia entre eles, a violencia hacia os vasalos tamén. Encheron Galicia de fortalezas e de torres, por iso hubo que derrubalas todas. Despois, nada que ver coa Galicia dos Castro. Hai algún autor que sinala que o que axudou a matar a Pedro I non foi Duguesclín, senón o nobre dos Andrade, o Fernán Pérez de Andrade, o bo, o que está soterrado en Betanzos, e por iso despois tivo tanta... É unha das teorías. Fernando Pérez de Andrade era, dentro de Galicia, o maior sostén, e estou seguro que tiña o trastamarismo. Estou seguro que participou na batalla de Porto de Bois, que deu ser o principal das forzas, a parte das compañías blancas, que traía consigo Pedro Sarmiento. Esa é unha das teorías, por iso que hai varias, etcétera, non sei. Mira, entón, cando acaba a Guerra Civil, o sea, a nobreza galega, o sea, a parte dos Castro, o Conde de Lemos, que era o máis poderoso, o resto da nobreza tamén é sustituída por trastamaristas de fora ou de aquí, o sea, toda. Aquí en Castela. Eso o dicho Salvador de Monzó e é aceptado na historiografía en fin, española completamente. O sea, hai un cambio de nobreza, hai un artigo do Padre Oro na primeira xornada de metodoloxía de historia en 73, onde fala a nova nobreza. O eixe da nova nobreza é os Sarmientos por un lado, os Enríquez por outro. E logo, eso na cúspide, no cumio. E logo, detrás, os Andrades. Os Andrades, dentro dos que logo tuveron máis forza en Galicia, é o grupo trastamarista máis poderoso que saliu beneficiado da derrota dos Castro aquí en Porto de Bois. Antes dixetes o nome do que era o mando militar das forzas trastamaristas. Cal era o nome que non lembro? Pedro Ruiz Sarmiento. Pedro Ruiz Sarmiento. Sí, o adiantado de Galicia. O adiantado é un título real que en cada zona, reino, etcétera, pois nomeaban un adelantado que ademais tiña competencia militar en nome do rei. E entonces o Sarmiento mismo, que logo deron lugar ao condado de Rivadavia, ao condado de Santa Marta e tal, e todo eso, naquel momento non era nada. A partir de aí, o Sarmiento crearon un patrimonio aquí en Galicia, e os Enríquez. O problema dos Enríquez é que nunca a casa que se denominaron tamén os Enríquez de Lemos, porque ahora eran propietarios tamén de Monforte e tal, nunca chegaron a ter o apoio que tivera Fernando de Castro. Nunca, o sea, sempre foi unha das casas señoriales importantes, sobre todo Pedro Álvarez Osorio, o Conde de Lemos, de finais do século XV, importantes, pero unha máis. Sin embargo, na época dos Castro, Fernando de Castro era con moito o maior señorío laico de Galicia. Unha marcha atrás da historia, non? Porque non solamente aquí, outra parte da península moi afectada polo trastamarismo foi Cataluña. En Cataluña o feudalismo que volveu aos malos usos. E hubo tamén surdir unha revolta dos países de Romensa aí. E aquí volvimos aos tempos, pero cando falo dos tempos primeiros é os tempos anteriores a Xenmires, os tempos en que se fundou
o feudalismo nos arredores do ano 1000. E todo avanzado durante a plena Edade Media, que é época de plenitud, etc., voltouse cama atrás para nada, porque despois ao final os últimos reis Trastámara, por exemplo Enrique IV, xa era menos Trastámara, no sentido de que foi máis un rei árbitro. De feito, por conveniencia política apoiou os irmandiños no derrocamento de Fortaleza, pero iso foi decaendo. Pero a primeira parte do reinado de Enrique Tremendo foi tan clara esa sustitución de nobres que se chamaron hasta o día de hoxe Mercedes, es que se chamaron castelán, Mercedes e riqueñas, porque él decía no, dilapidaba o patrimonio da nobreza e o que fixera falta para crear unha nobreza que lle fora fiel. E iso é o que se chamou na historiografía española, con razón, as Mercedes enriqueñas. Un xiro cara atrás que ás veces da historia. Eso, vos xa hablando da historia contemporánea, estamos vivindo un momento así, é dicir que esas cousas pasan, pero tamén sempre volven. Vos somos ilustrados e pensamos que a idea do progreso finalmente triunfará. Outra pregunta, o matrimonio que houve entre Pedro I e Blanca de Borbón, que foi anulado por o Papa? No, eso se fixo, como decirche daquela maneira. Non recordo eso. A segunda boda se fixo contra a opinión do Vaticano porque protestou. Non. Eu creo que continuou. El simplemente pensaba que podía facelo todo, ter dúas mulleres, unha primeiro e outra despois. Claro, porque naquelas épocas, salvo que tivesen dispensa papal, non podía encontrar matrimonio. Entón, o Vaticano opúsose. De feito, cando abandonou, volveu a Blanca de Borbón. Porque ademais tiña a Blanca de Borbón, que era a muller oficial, e tiña, como sempre, disponible María de Padilla. De Padilla, claro, aí non estaba casado con ela. Non estaba casado con ela, sempre lle foi infiel. Si tuvo 4 fillos con el. Ben, se non hai máis preguntas, é mellor cerrarnos, porque parece que dá unha nube que ameaza. Vai chover, que vamos ter que encarar.